Tamén os estudantes de Ribeira que cursen ensino oficial regrado fora do municipio poderán solicitar bonobuses. Será a partir do luns. O Concello de Ribeira vén de informar que a partir do luns día 1 de outubro os estudantes ribeirenses que estén cursando ensinanza oficial regrada noutros puntos de Galicia poderán solicitar o seu bonobús para o curso 2018-19. Dous son os requisitos: estar empadroado en Ribeira e cursar ensinanza oficial regrada que non se poida estudar en Ribeira. En canto aos destinos subvencionados son Santiago, Coruña, Ferrol, Ourense, Lugo, Vigo e Pontevedra. O impreso de solicitude do bonobús poderase descargar dende a páxina web do Concello ou collelo físicamente na Oficina de Atención Cidadá. Débese asuntar copia do DNI e copia da matrícula do curso. A solicitude debe ser presentada coa documentación complementaria na Oficina de Atención ao Cidadá do Concello de Ribeira ou por vía telemática.